Hola, boas tardes, benvidas e benvidos a estas conversas transatlánticas organizadas pola Comisión de Igualdade, pola Sección de Patrimonio e Bens Culturais do Consello da Cultura Galega, man con man. As coordinadoras tanto da sección como da Comisión de Igualdade non poden estar presentes por distintos motivos, pero en calquera caso envían un saúdo afectuoso, non solamente á nosa convidada, senón tamén a todo o público. E eu, que represento aquí o Consello da Cultura Galega como presidenta, quixera agradecer a todos os que fan posible esta xornada. En primeiro lugar, a Sharon por aceptar inmediatamente o noso convite, de anticipar a súa viaxe a Galicia para poder estar connosco nesta tarde no medio da semana. Por suposto, as organizadoras, de maneira particular, non solamente a toda a sección e a toda a Comisión de Igualdade, senón tamén a Lucía e Cristina, que levan moito máis que a ninguén a peso desta xornada, e, por suposto, a todos os que o fan posible en distintas instancias dentro do Consello e fora del, e de maneira particular a todos vostedes, porque sen a presenza do público a xornada non tería ningún sentido. Estas xornadas transatlánticas, xa non é a primeira vez que as facemos. Cando comezamos a pensar nas xornadas transatlánticas, formaba parte tamén da nosa reivindicación da condición marítima de Galicia, que sí, estamos efectivamente nunha periferia, pero nunha periferia e outra periferia, casi todo é periferia, depende de onde se coloque un, non? En calquera caso estamos na beira do Atlántico, en diálogo permanente coas dúas beiras deste océano inmenso que nos une, neste balcón sobre o Atlántico, que foi o último lugar que visitaron todos os que ao longo da humanidade buscaron o camiño do Occidente, como diría Otero Pedrayo, non? Que sempre camiñando cara ao Occidente, pois ben, chega un punto en que no Occidente está o Fisterra e ou un cruza ou un queda. Por lo tanto, somos ese pouso, somos orgullosamente un pouso multicultural, de camadas e camadas de seres humanos que chegaron á nosa terra e aquí quedaron. Pero tamén somos os parentes des que tuveron a forteza de cruzar o mar. E por iso esta pretensión de diálogo entre as dúas beiras, un diálogo que ata agora nas sucesivas edicións que houbo e nas que de momento están previstas, sempre foi un diálogo entre voces femininas. Neste caso, de arredor da antropoloxía cultural. A antropoloxía cultural é unha das nosas liñas de traballo desde o propio momento de fundación do Consello da Cultura Galega e non está mal lembralo no ano en que ademais Galicia homenaxea a Antón Fraguas. El era máis etnógrafo que antropólogo, según din os especialistas, pero en calquera caso el estaría dentro deste amplo campo de saber, non? Pero tamén debo dicir que non é casual que a xornada se celebre hoxe, estando prevista para o domingo a inauguración do 14º Congreso da Sociedade Internacional de Etnoloxía, que se reúne en Santiago a partir do domingo, e algo teñen que ver as nosas tres participantes na mesa con esa actividade. Por lo tanto, de novo, grazas a quen tivo a xenerosidade de propoñernos iniciar esta xornada de hoxe, grazas a quen aceptou participar nela, tanto desde a mesa como desde o público. Todos, insisto sempre, participantes da mesma actividade, porque nós queremos un público que sexa activo, un público que, ademais de ser receptivo, porque sempre me de agradecer que o público sexa receptivo, simpático, que mire con cara de satisfacción cara á mesa, con cara de aprobación, etcétera, está disposto tamén a compartir algo coas especialistas que nos acompañan hoxe e que nos fan a honra de dedicarnos a tarde deste mércores soleado. Moitas gracias. Bueno, moitísimas grazas ao Consello da Cultura Galega, a súa presidenta, a Sharon, por estar aquí, e as dúas, a sección de Patrimonio, eu falo no nome da sección, é a Comisión de Igualdade, un proxecto ambicioso, e podemos al final celebrar que estamos aquí. E invito vos ao congreso do que mencionaba a presidenta, para que a inauguración será na Cidade da Cultura o domingo. Vou a explicar moi brevemente a estructura do acto. Primeiro, Lucía va a presentar a nosa invitada de hoxe e Sharon contestará ás temáticas plantexadas. Logo eu introduciré máis temáticas e contestará e abriremos o debate a toda a sala. Vamos a intentar ser, para deixar unha hora ampla de debate. E sin máis, dou a palabra a Lucía Oca. Grazas. Pois boa tarde a todas e a todos. É unha alegría estar aquí, ver tanta xente esta sala chea e corroborar que a antropoloxía, e concretamente a antropoloxía do xénero, causa interese na nosa sociedade. Agradezo moito a Sharon por terse prestado a participar e, bueno, para mí é un luxo estar aquí rodeada de dúas boas colegas, compañeiras, non? Só dar un saúdo da coordinadora da Comisión de Igualdade, que era previsto que sería ela presentar hoxe, que no último momento pois tuvo un problema que lle impediu estar aquí. Dito esto, vou facer unha breve presentación de Sharon, sobre todo incidindo nos aspectos que teñen que ver co seu traballo na Galiza e co seu traballo sobre as mulleres e sobre o xénero na Galiza, porque se me parara no seu currículum, pois perderíamos ahora esta primeira. Sharon vén de Canadá, vén de Terranova, donde é profesora actualmente na Universidade do Memorial, é doutora en Antropoloxía Sociocultural pola Universidade McMaster, en Ontario, donde se doutorou no ano 93. Ela chegou a Galiza no ano 89 con idea de facer traballo de campo nunha zona particular do Estado español, que creo que se sentiu un pouco atraída porque tiña dúas linguas e bueno, unha cultura, digamos, diferenciada. Ela comezou a facer traballo de campo no 89, mas de forma máis intensa nos anos 90 e 91, residindo nunha parroquia de Zas, que é Santiago de Carreira, donde, bueno, a pesar de que o forte do traballo de campo continuado foi no 90 e 91, volveu moitas veces hasta os tempos actuais, creo, a revisitar o lugar e a revisitar a que é a súa familia lá, que é a familia Fuentes, que aparece referenciada en moitos lugares. Ela defendeu a tese no ano 93 sobre Santiago de Carreira, esta parroquia de Zas, e esta tese foi publicada moitos anos despois, en 2009, aquí en galego, por Bahía, co título O rexurdimento dunha base rural no concello de Zas, o Santiaguiño de Carreira. Outros traballos máis salientables dela no campo da antropoloxía do xénero respecto da Galiza son a edición con Heidi Kelly e outra antropóloga que traballou moito entre nós, en concreto en Ézaro, cun número especial na revista canadiense Antropolóxica, donde reuniron investigacións etnográficas sobre xénero e poder na Iberia noroccidental, que incluía tamén Portugal, o norte de Portugal. Mas un pouco o que queremos salientar aquí é un libro que se publicou en 2012, Antropoloxía das mulleres galegas, as outras olladas, que, bueno, veu a reunir unha serie de textos de 9 antropólogas e un antropólogo, todos eles de fora da nosa terra, que tiñan feito traballos en distintas épocas, épocas tan diferentes como os anos 70, 80 e 90, e tiñan acompañado, digamos, desde diversos encuadramentos teóricos, en distintos espazos tamén da nosa terra, pero que tiñan en común o obxecto de estudo en torno ás mulleres galegas e tiñan en torno tamén esta mirada de fora, esta mirada desde alguén que non fai parte desta sociedade hasta ese momento, polo menos. É un libro que, no meu caso concreto, foi de gran axuda e creo que de moitas outras persoas que están por aquí, porque esta serie de textos que proviñan de, como dixen, de antropólogas de diferentes xeografías, non estaban accesibles e para moita xente pois eran directamente ignorados. O obxectivo deste libro, os obxectivos pasaron por visibilizar estos traballos que nos ficaban un pouco de lonxe, non? Ou descoñecidos, e podelos incorporar ao debate sobre as desigualdades de xénero na sociedade galega, facelo en galego e tamén provendo unha visión ou unha visión das mulleres galegas desde a distancia e sempre defendendo un pouco unha das características da antropoloxía que nos marcan, como é o estudo de casos para poder, a partir do concreto, reflexionar sobre algo máis global, máis abstracto. Os catro grandes temas que se tratan no libro, que, bueno, despois habería moitos temas máis, en primeiro lugar serían as migracións, unha cuestión estrutural na nosa sociedade, pero que ten tanto en atención as migracións internas, do rural ao urbano, nas vilas e cidades galegas, como a migración sobre todo a Suiza e esa relación entre orixe e destino que fai cambiar ou que contribúe á mudanza e ao cambio das relacións de xénero vistas como relacións de poder. Outro grande ámbito de traballo dos artigos que se presentan neste libro é o traballo das mulleres, algo tamén bastante definitorio sempre que se fala da antropoloxía do xénero das mulleres galegas. Por exemplo, aparecen exemplos sobre mariscadoras, mas tamén sobre mulleres labregas. Outro tema que tamén sempre marcou escritos antropolóxicos, incluso anteriores, sobre a sociedade galega, que tería a ver coa sexualidade, con unha suposta maior permisividade ou diferenza da sociedade galega frente a outras do Estado español, en concreto este caso das tasas de mais solteiras ou a consideración das mulleres cabezas de familia, que podían ser vistas perfectamente como mulleres responsáveis e honoráveis na nosa sociedade. Por último, cuestións de poder e autoridade na Casa Galega, que sabemos que é a verdadeira unidade social primeira, non?, na nosa sociedade, e aquí, bueno, hai un estudo, ou preséntase un capítulo feito pola propia Sharon sobre as estratexias de poder e nas relacións de xénero en familias troncais. Sharon ten escrito innumerables artigos non sobre xénero, sino sobre outras cuestións que teñen a ver sobre a sociedade galega. Por exemplo, ten traballado sobre costureiras e modistas, memorias sobre a sección femenina, artesanía, turismo rural, políticas públicas da Xunta, da Unión Europea, identidades, patrimonio, peregrinos, etcétera. E como isto sería moi longo de contar, pois pásolle a palabra e espero que podamos aprender e despois podamos tamén sacar ou lanzar cuestións para o debate. Moitas grazas. É un gran placer poder estar aquí. Moitas grazas á presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, e tamén quero agradecer a Cristina e Lucía por organizar este acto. Este libro naceu coas conversas e viaxes, algunhas transatlánticas, que empezaron coa chegada a Galicia de antropólogas e antropólogos de afora, como contou xa, para facer traballos de investigación sobre, entre outros temas, as vidas das mulleres en puntos xeográficos concretos e outros estudos paralelos en puntos xeográficos fora de Galicia, onde vivían galegos emigrantes, tal como Suiza. Durante os anos de investigación que empezaron nos anos 70, máis que nada ata agora, a maioría de nós tiñan diálogos sobre a cultura e a sociedade galega con antropólogos e antropólogas galegos. Entón, os nosos interlocutores eran, por suposto, a xente onde facíamos traballo de campo, ademais dos intelectuais situados en Galicia, que facían o mesmo tipo de traballo de investigación que nós, aínda con outros puntos de vista. O antropólogo galego Enrique Alonso deu comezo a novas conversas con moitas de nós, as antropólogas de afora, cando regresábamos a Galicia nos veráns. Enrique era dunha xeración máis nova que nós, pero tiña o mesmo compromiso coa importancia de acceder, entender e transmitir a memoria cultural das vidas das mulleres galegas. E el non podía estar aquí hoxe porque agora vive en Chile. Despois de coñecernos. Durante a fase final de sua tese de doutoramento na Universidade da Coruña, Enrique passou um trimestre em minha universidade em Canadá. Cando el convidou-me a fazer este libro, foi uma surpresa para mim e uma honra. Foi despois de sua estancia em Canadá que fixemos o libro, entre Terra Nova e Timor-Leste, onde daquela Enrique trabalhava num proxecto sobre a pesqueira para a Organização das Nações Unidas. Hubo algumas conversas por Skype, pero muitos mais por medio de correos e correos, falando de todos os detalles da estrutura do libro, pero mais bem das traducções. 5 ou 6 correos para debater o título dum só artigo. Então, se pode entender que o libro nasceu das prolongadas conversas transatlânticas, umas conversas que chegou a ser, num sentido literal, também transpacíficas. Agora vou falar um pouco dos vínculos entre a memória cultural e a etnografia, e depois passarei a reflexionar sobre uns temas centrais do livro. E terminarei com os comentários sobre a autoetnografia e as novas possibilidades para estudar o gênero. A formação antropológica baseia-se na importância de entender com profundidade não só a organização social e o que se pode acceder sobre uma cultura por meio de estadísticas, cultura material, textos, rituais públicos, pero também a vida diária no presente e no passado, a significação do passado no presente e as possíveis transformações da vida diária no futuro. Num estudo etnográfico, a parte das observações do que passa, nas palavras de Bronislaw Malinowski de há um século, a meta é de acceder ao ponto de vista, a relação com a vida, a visão do mundo da gente. De vez em quando tem mérito reconsultar as obras clássicas deste tipo de Malinowski, um pai da antropologia social. A etnografia pode-se entender como o estudo da memória cultural sempre emergente num contexto específico. Seguindo Marika Sterken, a memória cultural é a memória que é compartida fora das avenidas de discurso histórico formal, aunque está enlazado com os produtos culturais e leva a significações culturais. O historiador Eric Hobsbawm dixo que ser membro de calquera comunidade humana é situar-se con respecto ao pasado dun mesmo e ao pasado da comunidade, incluso se se o rejeta. Para guardar alguns e deixar atrás outros elementos de nossos passados e facer cambios culturais e sociais, os projetos etnográficos son importantes. Na antropologia crítica, reconhecemos que muitas vezes a desigualdade é tão normalizada numa sociedade que a nosa tarefa é de explicar as relacións sociais, as ideologias e conceptos culturais, as prácticas que crean un contexto completo en que non teñen todos e todos os mesmos dereitos e oportunidades. Para pensar nos cambios e incluso nas identidades de género, hai que apreciar a profundidade dos patróns en que se basean as influencias sobre as vidas humanas. As identidades son proxectos e prácticas, non propiedades, din Jeffrey Olech e Joyce Robbins. E entón, os sitios e as prácticas de memoria son fundamentais nas loitas continuas acerca das identidades. Seguindo Michel Foucault, se pode incluso desenvolver contramemórias, Que en vez de reflectir, contradicen o que din os discursos dominantes. Nun artigo de 2014 intitulado Un patrimonio para o futuro, que foi publicado na revista Adra do Museo do Pobo Galego, argumento que a forza dos estereotipos negativos da significación dun patrimonio quere dicir que non podemos deixar estar os nosos patrimonios. Os elementos dos patrimonios son recursos para crear mensaxes e promover ideoloxías variadas con fins ás veces moi contrarios. Nos estudos de cidadanía hai varias maneiras de pensar que é iso de ser un cidadán ou cidadá. Penso que temos uns dereitos e uns deberes claros acerca dos nosos patrimonios. Temos que pensar na necesidade de exercer unha cidadanía patrimonial. Hoxe quero engadir que practicar unha cidadanía patrimonial que ten en conta a importancia dos elementos dos patrimonios que teñen que ver coa busca ou a falta de igualdade puede ser nutrida polas prácticas de etnografía e de autoetnografía feitas individualmente ou en grupos de colaboración. Un maior tema que une todos os artigos no libro é esta imaxe da muller galega como unha traballadora. Cecilie Høeg Andvik, unha noruega, explica que o seu punto de partida é a expresión galega traballadora. Traballar duro, sendo para gañar diñeiro ou sendo para o traballo reprodutivo na casa é, citándolle a Andvik, un aspecto importante da posición social e da identidade das mulleres, un dos maiores atributos dunha muller boa e decente. Se pode ler as palabras no libro tamén de Sarah Keane Meltzoff, unha estadounidense de dos Estados Unidos, en súa nota introdutoria onde describe os seus primeiros encontros coas mulleres que traballaban nos portos. Cito agora: Quen non se sentiría atraído polas poderosas mulleres nesta cultura dominada pola pesca? Visualmente, as máis dominantes eran as barullentas e escorregadicidas vendedoras de peixe, que se movían velozmente coas cestas de marisco en equilibrio sobre as súas cabezas. A pesar desta imaxe, o seu estudo se enfoca sobre a necesidade de mellorar como as mariscadoras eran inseridas no desenvolvemento costeiro na illa de Arousa, onde fixo o traballo de campo. Ela describe un complexo proceso de burocratización durante os anos 80 e 90 para chegar a un sistema de cogestión. En 87, a Confraría da Illa elixiu mulleres para a súa dirección por primeira vez na súa historia. E así, estas mulleres, tanto como os líderes locais que eran homes, traballaban para o apoderamento das mulleres. Meltzoff nos acorda que o que chamamos tradición é sempre cambiante. Eu diría que hai que saber o que pasa detrás dunha simple imaxe visual dunha muller. Por certo, é especialmente crucial non subliñar unha idea fixa da tradición cando falamos de igualdade e de desigualdade. Como saben as historiadoras, tanto como nós na rama de antropoloxía, hai muitas distincións entre unha década e outra, sendo no século XVIII, XIX, XX ou no novo século en que estamos agora. Este recoñecemento que o que se chama a tradición é sempre cambiante ten que ver cos artigos por Judith Maria e Hans Büchler no libro que explican os impactos da emigración galega a cidades suizas como Xenebra, Berna e Thun Na década de 70. Os homens e as mulheres trabalhaban moitas veces en quendas alternas en Suíza e así compartían as responsabilidades para cuidar a casa e os seus nenos entre eles e tamén cos familiares e non familiares que vivían no mesmo apartamento ou edificio. Ao mesmo tempo, o traballo asalariado relacionado cos servicios, como nos hotéis e hospitais que as galegas encontraban en Suíza, tiñan baixo prestixio en Suíza comparado coa situación en Galicia neste momento. Entón, no artigo que foi publicado originalmente no inglés no ano 75, en un dos primeiros libros sobre antropoloxía feminista, un artigo que usaba unha palabra eurogallegas en castelán, Judith Maria Buchler dixo que as galegas en Suíza tiñan antecedentes de duro traballo, ademais de grandes desvantaxas no mercado laboral suízo, como unha falta de formación e sen acceso aos idiomas locais. En 79 e 80, Ana Altén fixo traballo de campo en Galicia. Ela tamén apunta que habían cambios culturais e sociais nesta época. Cítolle agora: a importancia da contribución da muller nos ingresos do fogar diminuíu coa crecente relevancia do traballo asalariado, aínda que o traballo da muller na agricultura é maior que o dos homes, o seu papel perdeu importancia tanto na realidade como na súa valoración social. Se dicía en seu traballo de campo que as mulleres eran deixadas atrás nun sector non remunerado, o doméstico e o agrícola. No artigo por Tania Gulovich temos un exemplo dun estudo etnográfico feito 2 décadas máis adiante, nos anos 91 e 92, nunha cidade galega e non suíza, que enfoca sobre as xovenas que migraron de súas casas para buscar a vida nas cidades galegas. Gulovich explica que Corona, un nome ficticio, marchou da casa natal situada nun lugar preto a Ourense para a cidade coa meta de gañar máis poder e independencia económica. A nai, o irmán e o noivo de Corona protestaron cando non quixo ela regresar a casa. Gulovich di que hai que ter cuidar, e cito agora a Gulovich, evitar que a determinación de Corona de non volver a casa pareza demasiado heroica. Debemos recordar que non só opta por saír dun sistema que percibe como opresor, senón que tamén opta por un sistema que pode resultar opresivo. Cando a coñecín, Corona apenas podía manterse economicamente, a pesar de seus soños de futuro. Hai que subliñar aquí que o que dixo Gulovich acerca dos anos 91 e 92 segue sendo hoxe en día un grave problema. Escribiu ela daquela: as mulleres novas de clase traballadora ocupan claramente os niveis máis baixos da xerarquía en canto á remuneración, seguridade e condicións de traballo. Se retornamos a Suíza en 2000, Marina Richter entrevistou as parellas de mulleres homes emigrantes galegos e aprendeu que as mulleres experimentaron máis independencia económica en Suíza, onde gañaron salarios para facer o traballo invisible como a limpeza, que en Galicia só facían esas mulleres sen remuneración como traballo reproductivo en súas mesmas casas. Pero máis importante era o asunto de que, en varios casos, os homes e as mulleres facían un traballo asalariado de limpeza en conxunto, pola noite,. Escondidos da vista pública en edificios baleiros onde pasaban tempo xuntos ao mesmo tempo que gañaban cartos os galegos traballadores, traballando pola noite despois de terminar outros traballos ao longo do día. Estes dados coinciden co que eu encontrei facendo traballo de campo no Concello de Zas durante a década de 90, onde habían moitas influencias sobre as relacións e as identidades de xénero e non só o que podemos chamar influencias locais. Cando os residentes das aldeas actuaban e cando falaban de como as mulleres e os homes de todas as idades traballaban para a casa, os discursos de jerarquía e de igualitarismo eran ambos os dos mobilizados como recursos estratéxicos. Heidi Kelly tamén observou unhas complexidades interesantes entre familiares e veciños na vila costeira de Ézaro. En seu estudo da situación das nais solteiras na década de 80, habían varias afirmacións paradoxais acerca das reputacións delas e de súas casas. Pero quizáis máis interesante era a observación de Kelly que aunque as nais solteiras podían sentir orgullo para lograr unha reputación exitosa como cabeza de fogar e moitas veces herdeira principal do fogar dos seus pais, eran os homes que, porén, deben casar para poder gañar prestixio como cabeza do fogar. Non podemos minimizar a importancia dun sistema social e cultural que facíase posible durante moitas xeracións que as mulleres galegas nas zonas rurais podían traballar na agricultura e nas industrias pesqueiras, moverse ata as leiras e, sobre todo, ser herdeiras de propiedade e casas, e poder cuidar como nais solteiras aos seus fillos e súas fillas. Pero estes detalles non capturan todo o que facían e non podían facer as mulleres noutras épocas, tanto como hoxe, nin o que lles pasou. Veremos que moitas nais solteiras se non son de familias con acceso a moitas medias económicas ou non teñen bos traballos asalariados, non tiñan acceso aos recursos suficientes para sobrevivir. E así están nunha situación como o caso de Corona, unha muller solteira e sen fillos en Ourense que Gulevich analizou. Tanto o fogar cunha soa persoa como o fogar composto por unha nai ou pai e un ou máis fillos, como un fogar chamado nuclear con dous pais e seus fillos, como o sistema dun fogar multixeracional, poden ou non prover o apoio económico e emocionante suficiente e adecuado para casos determinados. Nos estudos do futuro, deberíamos seguir co estudo das estrategias económicas das persoas de todas as identidades de género e de sexualidade, tanto o traballo asalariado como o traballo doméstico, en varios contextos, tanto en Galicia como nos destinos de emigración galega. Hai que mellor entender as poboacións de migrantes que chegan a Galicia, as novas ruralidades e a importancia das vilas galegas, onde moita xente do medio rural e tamén do urbano, ademais dos outros países, agora viven e traballan. E temos que buscar mellores maneiras de estudar as relacións mantidas a distancia, unha realidade de longa duración no contexto galego. Hai unha imaxe no libro que non me deixa. En súa nota introdutoria, os Buchlers describen que en 2012, 40 anos despois de seus primeiros estudos sobre a emigración galega a Suiza, unha avoa de 100 anos de idade falaba por Skype co neto que vivía nos Estados Unidos. O neto faloulle a súa avoa desde o seu traballo cos colegas escoitando. Os Buchlers apuntan que,. Seguindo a tradición dos emigrantes do pasado, persiste a estreita colaboración entre familiares galegos. En súa nota do libro, Tania Gulevich pregunta como utilizarán as xentes de Galicia avances tecnolóxicas como computadores, teléfonos móviles e internet. As galegas que eu coñezo que teñen familiares fora me din falamos todos os días, sendo por móvil, por vídeo ou polas mensaxes de texto. Marina Richter apunta que para os migrantes un lugar de destino puede ser como una paréntese social, un espazo onde era posible transgredir as fronteiras de género. E que en Suiza hai galegos nun estado de ser permanentemente temporal, pensando e falando sempre de seu regreso a Galicia. Os galegos en Suiza que os Buchlers coñeceron durante os anos 70 e 80 utilizaron estratexias flexibles que lles permitían sobrevivir e avanzar as súas familias a pesar de moitas dificultades, como as leis de inmigración e os fluxos económicos, e a imposibilidade de falar todos os días. Por medio de cartas, chamadas cortas por teléfono e un ritmo de viaxes e regreso e visitas, tomaron decisións. Sabemos que as decisións moitas veces non pertencen a unha soa persoa. Os emigrantes que marcharon de Galicia cos contratos temporais no pasado dependían dos que quedaban na casa para a produción de leite e de outros produtos para vender e comer na casa, para cuidar os nenos e a xente maior e para cuidar unha paisaxe para o retorno dos outros e, sin plan, creo, o consumo dos turistas. Coas migracións de hoxe, segue sendo importante o fogar multixeracional. A parte do fogar multixeracional, como cuidan os familiares que pertenzan aos fogares distintos? Un valor e unha práctica moi importante e durable na cultura galega. O apoio que ofrecen os membros das familias extensas aos outros familiares segue sendo algo que temos que estudar. Forma unha parte importante do traballo reprodutivo que non está restringido ao fogar. Sabemos que os familiares e veciños fan traballo reprodutivo de cerca, pero na antropoloxía de migración estudiamos cada vez máis como os inmigrantes cuidan por móvil, por Skype e por outras tecnoloxías. Vou agora falar un poquiño de autoetnografía e despois abrimos a fala. O termo autoetnografía apareceu primeiro na década de 70, cunhas breves referencias ás palabras dos informantes, ademais das reflexións dos antropólogos sobre o seu traballo. Nos seguintes anos, o concepto empezou a ser definido e empregado para, primeiro, traballos de autoestudo sobre comunidades ou espazos sociais específicos por os que viven neles e non son etnógrafos profesionais. Dos, para obras de autobiografía ou testemunho que inclúen trataban dos procesos culturais e sociais. E terceiro, para autobiografías por etnógrafos profesionais que tratan de súas experiencias facendo etnografía. Nun artigo de 2017, a antropóloga Deborah Reed Danahay matiza sobre a idea dunha autoetnografía crítica e segue Robin Boylorn e Mark Orb, que de entender as experiencias vividas polas persoas concretas nun contexto, de estudar as condicións sociais e de destapar as estruturas de poder oprimidas e de combinar teoría e acción. para contestar os procesos de dominación. Ray Danahay sinala que hai maneiras de apreciar, recoñecer e promover as relacións de colaboración entre persoas que participan nun traballo de etnografía. Entón, en vez de dicotomías rígidas entre profesionais e non profesionais, e de os que pertenzan e os que non pertenzan, hai relacións de colaboración e de apoio máis explícitas. Para entender ben os procesos sociais e culturais é importante tanto para os que pertenzan como os que son de afora acercarse e alargarse dos acontecementos e vidas particulares. Con estes dos puntos temos a posibilidade de pensar nunas autoetnografías críticas feitas por grupos traballando en común para describir, analizar e tamén para criticar os procesos de dominación nun contexto específico, sendo unha comunidade definida polos lindeiros geográficos políticos ou sendo unha comunidade definida por outros tipos de vínculos como identidades compartidos. E vou rematar dicindo que estou facendo este tipo de traballo agora en Canadá coa xente de Terra Nova e queres falar un poquiño desto, non? Bueno, Sí. sí, la idea era ir introduciendo bloques y Sí. queres poner o vídeo de autobiografía antes dos proxectos? Temos 15 minutos. Como queiras, son os Como dos. Para, Sí. para mostrar, sí. Vale. Entón estamos facendo non só cosas escritas, pero vídeos en colaboración. E este, ok. Ujú. Vale, pois ademais da toda da prolífica e importante aportación de Sharon á antropoloxía galega, tamén queremos falar aquí dos proxectos máis recentes sobre temáticas que comparten moitos puntos en común con Galiza, pero céntranse tamén en outros lugares. Por exemplo, todos os proxectos dos que falara das autoetnografías e tamén, que ahora falaremos de mobilidade, en total en 10 minutiños. Paso a Sí, queres que introduzo un poquiño? Oh, penso que sí, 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 brevemente. Esto é uns primeiros minutos dun vídeo que fixemos con unha muller que ela fixo moito etnografía de súa comunidade sin dicir estou facendo etnografía. E eu estudio agora a xente que ten que desplazarse para chegar ao traballo por barco, por ferry, dunha comunidade que tiña unha mina moi forte, pero agora está nunha situación deprimida económicamente. I never thought that I would ever be commuting. It was the funniest thing, before I got married, I lived with a family. And one night we said, let's go down and see grandmother, myself and my girlfriend. She was a bit of a fortune teller. One of the things she told me was, the sea is going to have great influence in your life. And I said, great girl, I can't stand the water. Still don't know how to swim. How right she was. I was very new to the boat then, very new to commuting. I started my commuting career, as we say, in 1980 when I moved to Belle Island. I came over here in the summer and we were starting to build our house. And I thought, this is not bad. This is absolutely going to be great because I love the boat. And I met a lot of people that I would never have met traveling the boat. But I didn't take into account the northeast winds rolling down that bay later on that winter. Oh yeah, I can remember a lot of bad storm days and ice, but I very rarely ever miss work because I traveled so much internationally then for the government. I would often have an apartment in the wintertime or stay with somebody rather than come home. If I heard the day before that there was a storm coming tomorrow, wind, I would stay over. If there was ice in the bay, I never came home. You didn't take a chance on that, but in those days we just had to depend on the forecast. That was your Bible of weather. Really, when I started commuting, I was on the John Guy. Now, the John Guy was an open boat, and you went downstairs. There was a female part. Okay. Vamos a falar un pouquiño sobre un proxecto moi ambicioso e moi grande entre Canadá, Islandia e Noruega, que está a coordinar Sharon. Chámase... Traballa nel. On the Move, aquí o agrandamos, On the Move Partnership. É un estudio da mobilidade por razóns de traballo entre outros países e Canadá e o mesmo tamén dentro de Canadá. Entón, unha das liñas que queremos tamén no debate é o falar da xusticia social, feminismo e mobilidade. É a mobilidade complexa, os desprazamentos vencellados ao traballo e como afectan a vida diaria das persoas. E Sharon, unha das cousas, tiene varios artigos teóricos para dicir que hai que ser feminista cando se trata o tema da mobilidade complexa. E aí, bueno, ten un traballo clave nestos temas, Towards a Feminist Political Economy Framework. Es para analizar la geografía, la mobilidad vencellada a geografía. E outro traballo sobre as distintas épocas en Galiza sobre a mobilidade, sobre traballo, cal é o significado de non ter traballo, sobre migración, labor e ruralidade na Galicia, e as diferentes, de un xeito histórico. Hai moita xente aquí que sabemos que o impacto dos seus traballos teóricos cambiou moitas das perspectivas, entón vou a ponemos o último vídeo ou Sí. vamos a para que se entenda como Para se entender, non hai subtítulos galegos, pero son só 2 minutiños. Sí, esto é To walk and so do I. Sobre activismo na cidade, na capital de Terranova, onde non había acceso no inverno para andar, por non limpar. Say hello to everyone I pass by. Sidewalks snowed in, so I'm on the way. I've been living here, I grew up here, and I've been back here for about 8 years now. And I have a young family. My oldest child is 10, and my youngest is right here. She's almost 2. And I have 2 boys in between. And we've pretty much been trapped in our house all winter this year because the snow clearing has been so appalling. We haven't been able to get out to go to the store, to go for a walk, to go to playgroup. We've been trapped. What's that like? It's brutal. It's so emotionally draining. It's terrible for someone's mental health. I have a lot of resources and I have a very loving family, and I've been depressed. People who don't have those resources, I don't know how they're coping. It's the isolation of sort of watching the world go by and knowing that it's just outside your window and you can't get there. I've had near misses walking with the baby when I've almost been hit by buses. I have to send my oldest daughter off to wait for the bus around the corner, and every time it's terrifying. And the impact on families and on emotional well-being, for me, that's been my major issue with it. And there are also so many other things. There's the impact on downtown businesses and friends of mine who live with disabilities who aren't able to get around. But for me, it's really been the isolation and knowing that because I have small children, I'm not able to participate in the things that my children need to participate in because I can't get outside. And this year in January the 7th, I fell on the ice and I fractured my right arm, which is... Sí. Entón, este traballo que fago agora sobre os esforzos para a xustiza na mobilidade. Creo que a Cristina e Lucía dicían que tiñan moito que ver tamén cuns problemas que aínda hai en Galicia sobre a mobilidade, por eso introducimos uns minutos destes vídeos, pero é unha mostra de como se pode facer autoetnografía ou etnografía en colaboración. E podemos rematar agora. Neste momento histórico é moi importante pensar novamente en como os traballos etnográficos e autoetnográficos poden contribuir á comprensión da desigualdade concernente ao género, a etnia, a raza, a nacionalidade, a clase social, a discapacidade, a idade e outros factores. E nos posibles cambios para mellorar a situación tanto nas políticas que nas prácticas diarias en familias, rúas, lugares de traballo, escolas, institucións e noutros espazos sociais. Por medio do traballo de campo, tanto nos espazos físicos como nos espazos virtuais, é posible observar e escutar a xente durante a vida diaria, ademais de entrevistarlles. E así podemos ter acceso a un profundo e detallado punto de vista das e dos que viven nos distintos contextos. Este traballo debería encuadrar os estudos de resistencia e protesta. Nos varios tipos de espazos se encontran moitas experiencias de desigualdade e igualdade. En conxunto forman etnografías de sufrimento, sobrevivencia, manifestacións, resistencias e patrimonios que pueden ser transformados en cambios positivos si teñen bastante aliadas e aliados. Bueno, pois despois deste variedade tamén temática e profundidade en moitos niveles. Ahora sí, bueno, antes empezamos a conversa, pero ahora continuamos co público. Simplemente podedes empezar. Se hai alguén... Sí. Creo que hai un micro por aí. Hola, boa tarde. Chámome Dulcina. Gracias por ofrecernos esta posibilidade de entrenamento para aprender e comprender. Baseándome nun contexto que apuntabas, por exemplo, o contexto de as nais solteiras dos anos 80, e vendo a evolución, por exemplo, en toda Europa e en todo o mundo prácticamente, algúns sitios non, pero bueno, e sobre todo en Galiza, que é onde vivimos, que pensas, por exemplo, das mulleres galegas que agora a moitas delas elixen ser nais solteiras voluntariamente, nese contexto de como estaba a sociedade naquela época, donde as nais solteiras tiñan máis dificultade en moitos contextos económicos, políticos, mesmo de empoderamento persoal, que pensas ti e como pensas que evolucionou a muller galega cando agora sí xa é posible que algunhas delas poidan elixir libremente ser nais solteiras, ter a súa propia economía, levar a cabo as súas propias actividades dentro de todo o que é a sociedade galega? Que penso do cambio? Sí, eu creo que vos coñecedes mellor que eu os cambios, pero desde o meu punto de vista, unha cosa importante é que nos etnografías daquela había mulleres que decían a nós, aos de afora, que elixeron ser nais solteiras, outras non, pero hai varios datos que decían mellor estar soa que con calquer home. Entón, esto era xente, entón, esto é importante, creo, para o patrimonio galego. E entón, eu creo que O que cambiou agora é que hai máis posibilidades para unha vida profesional, para un maior traballo para as que elixen ser nais solteiras, que é moi importante. Aínda vexo que hai problemas, hai diferenzas entre as nais solteiras hai diferenzas grandes, não? E temos que falar da classe social e económica destas nais, não? Não deveríamos falar das nais solteiras sem falar da classe e do acesso que teñen. E tamén no, apuntávamos isto tamén noutras épocas. Unha nai solteira nunha zona rural dunha casa forte non é o mesmo de unha nai solteira dunha casa sin terreos. E unha nai solteira agora, entón, pode ter un bo traballo con un bo soldo ou pode ter propiedade da familia. Entón, esto creo que é moi importante, non falar así en geral das nais solteiras, nin dos pais solteiros. Sí. Algunha pregunta? Sí, que... Preguntas, comentarios, hai moitos temas enriba da mesa. Da propia antropoloxía, das mulleres, da mobilidade. Si queres. Sí. Aquí temos a Carmen. Hola, como consideras, ti que eres coñecedora da muller galega, como consideras, eu que me considero feminista, sí, estou no ámbito feminista dende hai moitos anos, bueno, pois, como consideras o feminismo en Galicia? Crees que está avanzado a niveles de outros países ou que queda moito por facer? Eu creo que está claro que está avanzado, pero hai máis que facer. Entón, non creo que é distinto de Canadá nin de outros sitios en Europa. Hai máis que facer, pero cando eu leía a Festa da Palabra Silenciada e outras revistas noutras épocas, e escribí un artigo sobre esta revista porque afectoume moito o discurso feminista en Galiza cando facía o traballo de campo, non solamente a antropoloxía escrita por los galegos e galegas, pero tamén este discurso. Pero eu vexo agora que evolucionou e que hai agora aquí unha loita dentro de Galicia e España como noutros sitios entre feministas de varios puntos de vista e outros campos políticos e sociais. E entón é un debate moi vivo que segue, non? E entón eu vexo como un punto de mundo moi importante no mundo feminista. E son feminista e cando nós en Canadá, cando damos clases de antropoloxía de género, normalmente chamamos antropoloxía feminista. Esto é a expresión que usamos. E temos moitos alumnos e alumnas tamén feministas, quizáis máis agora que antes, que din que sí teño un punto de vista feminista na análise da sociedade. Entón, creo que o feminismo está máis integrado en antropoloxía agora que antes, cando era unha especialidade aparte, non? Nos anos 70 e 80, non sei. Sí. Costa un pouco menos xa decir son feminista. Sí, pero a nova xeración, sí, creo que hai uns que non, pero outros que sí, que teñen esta identidade. Sobre todo na Galicia rural, aínda sigue. Sí, pero hai moita xente tamén con esta identidade ou outra identidade sin ese nome, pero falan dos mesmos temas de igualdade. Nieves. Gracias. Sí, eu quería preguntarche, pois a antropoloxía, traballos como o teu, contribuíron a desfacer este mito, non, do matriarcado galego, pero gustaríame saber o que pensas ti da utilidade do patriarcado, do concepto de patriarcado, non? Eu creo que neste libro, que nesta compilación de traballos, creo que non está presente. Ti insistiches moitísimo en falar das estratexias das mulleres, non? En observar en situaciones concretas a súa capacidade de acción, non? A importancia que ten hoxe nos marcos teóricos feministas prestar atención ao concepto de acción, ás estratexias das mulleres. Entón, quería saber un pouco a túa valoración do concepto de patriarcado, que me parece que no ámbito da antropoloxía pois está un pouco abandonado, non? Sí. Quería saber o que pensas ti Sí. sobre eso. Gracias. Sí. Este concepto que se usaba muito nos anos 60 e 70 e agora hoxe muita xente tamén o usa. Nós usábamos máis neste libro, nestes traballos, o concepto de dominación. Creo foi non por non apreciar a utilidade deste concepto, pero non quixemos introducir un concepto creado en outros sitios, sobre outros terreos e importarlo sin matizar o que a significación que tiña en Galicia. Entón, creo que cando fixemos estes traballos nos anos máis ben 70, 80 e 90, había en antropoloxía unha resistencia de importar conceptos para non empuxar os detalles de cada situación, e por isto usábamos expresións como dominación dos homes, no? Ou dominación de clase, para matizar máis sobre o contexto galego. Pero creo que é un termo moi importante, se pode usar, pero hai que definirlo, creo. Hai que definir o que quere dicir si usamos o concepto e matizar si hai diferencias, porque o concepto se usa moito en países como os Estados Unidos, Inglaterra e Francia, e quere dicir unha cosa. E creo que ten sentido, Nieves, o que digo? Sí, sí. Sí. Sí, é interesante, sí, os termos. Que máis alá, digamos, desta muller forte, non? Ou desta capacidade de acción das mulleres galegas na emigración, destas estratexias dentro das casas, non? Sí. Das que describes ti, pois, por exemplo, aí, ti crees que poderíamos falar de unha sobredeterminación patriarcal, é dicir, Sí. que o contexto globalmente é un contexto patriarcal e que hai un marco xeral que máis alá destas acciones, non? Ou desta capacidade de acción está limitando. Claro. Sí, e por iso te explicaba que, sí, en meu traballo e outros de nós, que había o contexto patriarcal, había un contexto de dominación masculina importada por lo contexto global de Galicia, España e o mundo. Sí, entón, eu o que quixen tamén explicar, como eu decía que os outros Gilmore e Broger, que decía que había dominación total das mulleres nas vilas portuguesas. Decíamos que non había, claro, non había nada. Había unhas estrategias e un espazo en que se podía mover e comentar, pero tamén había moita dominación, sí, claro. Gustaríame que explicases un pouco máis a influencia da migración en Galicia á hora de cambiar a vida das mulleres e dos homes, os roles de xénero, tanto por parte das que marcharon, viviron outras realidades, como das que quedaron, pero tamén nunha realidade diferente polo feito de que outras persoas e os homes marchasen. Se iso é habitual en realidades de países migrantes, igual Lucía aí tamén pode aportar a súa experiencia no caso de Cabo Verde, non? Porque para nós a realidade na que vivimos é unha realidade normalizada e non sabemos que parte diso ten que ver co feito de levarmos pois tantas xeracións marchando fora. Sí, non sei se entendín a pregunta ou é un comentario. Como influíu a emigración galega en reconfigurar esas relacións de poder, eses roles de xénero? Sí, claro, grazas. Sí, influía porque a xente en sitios de emigración tiñan que arreglarse con novas relacións. Entón, o traballo da muller e o traballo do home, as relación entre elas cambiaron polo contexto económico e tamén polas influencias culturais do novo sitio. Pero eu creo que tamén por ter xente afora, por ter estas relacións entre fogares galegos e fogares noutros sitios, a xente tiña que reflexionar sobre o xénero, sobre o que é ser home, ser muller, ser galego ou galego. Entón, cando hai un cambio tan forte como a emigración nun fogar ou nunha comunidade, había como 80% da comunidade onde eu fixen o primeiro traballo de campo, había unha persoa de cada fogar afora, non? Esto influi as reflexións, ademais dos patróns de relacionarse. Quizás, por complementar, respondendo un pouco á cuestión da comunidade caboverdiana e da sociedade de orixen, eu encontrei no meu traballo moitísimos paralelismos entre a sociedade galega e a caboverdiana, concretamente rural da illa de Santiago. Son sociedades católicas, que eso ten un peso no que se considera home e muller, ou bon home ou boa muller, con unha emigración estrutural bestial en ambos casos, e donde a muller tamén é outra característica común, máis que estar, que é algo que ela xa falamos varias veces respecto de Galiza, lonxe de estar, digamos, a súa reputación medida só pola sexualidade, máis ben está medida polo tema do traballo. Entón, no caso de Cabo Verde hai un sistema de parentesco tamén moi flexíbel, donde tamén podemos encontrar matrifocalidade, incluso esta transmisión da heranza ou do pouco que se ten nese caso a través da vía femenina, pero que sempre encontramos en común é unha superestructura, digamos, patriarcal. Por moito que parezca que hai matriarcado, non sería este mito do matriarcado aquí, sí, parece porque estamos ao final ou están sobreexploradas, porque están dentro, fora, no medio, no camiño, non? E despois, no caso concreto de Burela, que hai esa imaxe das mulleres caboverdianas fortes, as mulleres batucadeiras, as mulleres co que eu traballei, o que se deu en Burela é unha condición material que, digamos, que permitiu o empoderamento destas mulleres nunha primeira instancia, que é a ausencia dos homes. Non por migración, por ir a traballar ao alto mar. Entón, esa ausencia periódica e durante anos, non lles quedou outro remedio que estruturar elas a comunidade, estruturar elas as relacións coa nosa sociedade, coa sociedade de acollimento, etcétera. Mas isto non quere decir, como sería o mismo no caso galego, que elas manden ou que elas teñan o mando, porque ao final é un sistema ideolóxico ou ideoloxicamente patriarcal e o problema é que o femenino está desvalorizado, cando non invisibilizado, etcétera, non? O que vin na parte final do meu traballo, que se refire a 3 décadas, é que despois deste poderío, digamos, das mulleres caboverdianas, no momento que os homes empezan a xubilarse e outros empezan a traballar, por exemplo, na pesca de litoral, que veñen a casa Diaria ou semanalmente, as mulleres van perdendo toda aquela autonomía, todo aquel non? Todo aquel poderío, incluso tamén se van vendo casos de violencia, por exemplo, que sempre houbo, porque é unha cuestión tamén estrutural, pero que nos tempos de antes, digamos, era intermitente, porque o home iba e viña. Cando o home xa está en casa sempre, no? Pero bueno, digamos que ao final o que envolve toda esa superestructura ou, digamos, o envoltorio nunca deixou de ser patriarcal. E isto tamén ten que ver con esta cuestión de unha sociedade católica e do que se considera home e muller e de onde ven a muller e, en fin, a costela e toda aqueles mitos, non? Hola, hola, que tal? Son Lupe. Ah, sí, hola. Hola. Nada, quería tomar a palabra, pois a verdade é que non é unha pregunta, é simplemente un agradecemento por achegar primeiro estos textos olvidados, esquecidos, que moitas veces estaban en revistas de pago, ter a xenerosidade de traducilo ao galego, de retomar estes textos dos anos 70 que estaban eso, no esquecemento, que supuxo un punto de partida para antropólogas feministas que estamos agora no traballo, así que moitísimas grazas da miña parte, por favor. Moitísimas grazas. Tamén supón, tamén quería darche as grazas, porque non o dixo Lucía, e quería dicirlo, que antes de cada un dos textos deste libro hai un comentario, diche a oportunidade de que autores e autoras comentaran, reflexionaran e criticaran a posteriori os seus traballos, reflexionaran sobre este traballo escrito nos 70 e tal, e supón unha reflexión tan interesante, a mí paréceme interesantísimo tamén. É un exercicio, en fin, de este libro é un exercicio para min de humildade e de xenerosidade, e quería darche a gracia tamén porque por estar nesta produción tan alonxada do que moitas veces pois podemos contemplar na produción académica. Quería darche a graza e tamén reflexionar sobre que digamos, nesta liña de xenerosidade, pódese ver nos proxectos de autoetnografía e de etnografía colaborativa, a coherencia entre un feminismo teórico, un feminismo metodolóxico e un feminismo vivencial, levado a túa vida e a túa produción académica. Así que moitísimas grazas, Sharon. Grazas. No, temos tempo. Sí. Algunha outra pregunta, comentario, parte da conversa? Eu quería preguntarte por un traballiño tamén, a ver, o traballazo moi, que sobre esa solidaridade frente ás cifras. Ah, sí. Que ti analizas sobre podes falarnos un poquiño máis, porque ten que ver tamén con crisis, Sí. poner unha ollada feminista tamén ás cifras Sí. en sí, e o que supón eso Sí. para É o un teu pequeno traballo? comentario que fixen para un libro que foi publicado sobre esa idea do éxodo rural e da crise, no? E que as eu fixen hoxe tamén había nun periódico outro artigo sobre cantos fillos que teñen as mulleres que creo que teñen máis, menos que 30 anos, as mulleres galegas. Este discurso entón, eu escribí un comentario corto a solidaridade frente ás cifras e falei de que había que mirar as condicións en que a xuventude vivía e había que mellorar as condicións para ter familias si queren e tamén para ser abertos a todo tipo de fogar, no? E todo tipo de familia, porque eu creo que é un pouco peligroso. Ter este discurso como é como un tipo de dominación sobre as mulleres máis que os homes novas, porque no producen para a patria <laughs> os fíos, que eso hai que intervenir, creo, de varios puntos de vista. Entón, eu falei de que había que mellorar as condicións de mobilidade da xente nova, incluso a mobilidade por medio do transporte público. Cosas da vida diaria que muitas veces non miramos. Hai que ter casas, hai que ter posibilidade de vivir, de traballar e de moverse para poder elexir rutas para a vida de cada un. E hai tantos problemas graves en Galicia para a xuventude e eu creo que hai que contestar este discurso sobre a demografía <laughs> como algo sencilla, que non é. Os datos cualitativos. Sí, no sé si Lupe quieres <laughs> comentar algo, porque precisa, non? cuantitativos. Eh? Vale. Non, porque logo te cuento, <laughs> porque sí, sí. Hola, boas tardes. Boas tardes. Eu quería facer unha preguntiña que xiraba arredor dun dato que diches, bueno, creo que fora cara ao principio da túa exposición, que era o do primeiro ano no que foron nombradas mulleres presidentas das cofradías de mariscadoras, que se non recordo mal era o 77, dixeches que foi. Esto foi na illa de Arousa. Solamente, non? Todo. Sí, pero que era hacia el 77, bueno, durante los años 70, que coincidía con la transición coa transición. E a miña pregunta xiraba, bueno, un pouco tamén <laughs> arredor de que o tema da tesis que estou a traballar, que sería ese feito de que foran as primeiras mulleres pois da zona de Arousa, cunha tradición de, pois eso, da industria marisqueira moi importante e tal, que foran as primeiras mulleres nombradas presidentas da cofradía, foi precedido no seu momento, previamente, por algún tipo de movemento social artellado pois eso arredor das mulleres traballadoras neste sector que organizara pois algún tipo de protesta ou manifestación ou eso, ou forma de contestación ante esa situación na que non tiñan acceso pois a ese tipo de representación. Era un pouco por saber eso, se previamente hubo un movimento social que acompañara a chegada desas mulleres a eses postos, polo menos na área da Arousa. Grazas. Sí, eu tiña esta idea, non é meu traballo, é traballo de outra autora, pero sí, teño este contexto importante e influyó. Sí. Hai máis preguntas? Si non aparece algo, sí. Quizás podía ser interesante que, bueno, comentouse aí sobre o matriarcado, este suposto matriarcado galego, ahora tamén falando do de Cabo Verde, pero o teu traballo e o de outras persoas da antropoloxía tamén xa non son relacionados co xénero, sino tamén coa cultura galega ou coa Galiza, que ten sido vista con ollos tamén de fora antes, pois, por exemplo, estou pensando en Lison Tolosana, non? Un traballo que quizás nos estimulou moito as xeracións que viñamos detrás para buscarlle as voltas, non? Para criticalo, non? Desde algúns dos postulados do que el viu ou do que el interpretou, non? Dese matriarcado galego, desas mulleres superautoritarias, sobre todo nas zonas costeiras, pois, polas cuestións da heranza ou demais, e que, bueno, que vai ser homenaxeado aquí nos próximos días no contexto do Congreso SIEF. Non sei, igual nos podías contar un pouco toda esta idea que se daba de Galiza ou tamén do norte de Portugal como parte da cultura mediterránea. Con estos postulados da honra e a vergoña ou estas ideas das sociedades super segregadas, non? Por xénero e espazo, e como traballos como o teu, ou, bueno, se cita bastante en varios dos artigos, como se intentou, digamos, desvincular Galiza, a sociedade galega do norte de Portugal, desta grande área cultural mediterránica que era un pouco o que estaba de moda nos anos 70, non? Igual pode ser interesante unha reflexión en torno a esto. E tamén creo que é interesante que Carmelo Lisón Tolosana e outros falaba destas diferenzas entre o Mediterráneo e o Atlántico, o mundo atlántico, pero despois nós, Heidi e eu e outras, éramos sorprendidas cando reapareceu nos traballos como de David Gilmour e Jan Broger nos mesmos anos 90 outra vez. E cando fixemos este número da revista 99, non quixemos criticar, pero había que revisitar, porque estuvemos nos congresos nos Estados Unidos e decíamos, é raro que outra vez din que as mulleres portuguesas son tan poderosas. Non podíamos deixar estar o debate e por isto outra vez queríamos facer unha contestación, pero tamén matizar con novos datos, no, de nosos estudos. E para dicer que non é así, porque esta idea do matriarcado foi algo que os folcloristas puxeron nos libros dos lendas, non foi dos datos científicos E despois algúns utilizaban estos lendas e o discurso para facer un estereotipo de Galiza e de Portugal, un estereotipo que había que contestar, non? Igual, porque eu ahora mismo estou traballando no interior norte de Portugal, no Douro, un dos teus compañeiros, Xoán traballou lá, e, bueno, o que estamos encontrando é un sistema de desigualdade de xénero brutal, pero completamente maquillado, digamos, como que mandan as mulleres, porque nin siquiera é como de aquí, porque aquí, bueno, hai cousas que te poden facer igual a alguén de fora, máis levar a pensar as mulleres herdan, as mulleres están en todos lados, etcétera. Pero no caso duriense, que aí este artigo do Xoán, sería bastante lonxano. E aínda así, ahora mismo estamos traballando sobre cuestións ligadas ao turismo, e o que estamos encontrando incluso nas mulleres que están na política activa nas cámaras municipais, existe cero conciencia de desigualdade de xénero. Por tanto, casi existe a conciencia e as propias mulleres que están en política te empezan a decir que no, que alí manda fulanita, fulanita, e te empezan a decir que no, que al final mandan as mulleres, pero despois tú vas a ver e non é, non é, non? Sí. Entón, que sentido crees tú que ten ou que consecuencias crees que pode ter este pensamento de que as mulleres mandan? Que consecuencias poden ter para nós ou para a propia sociedade? Eu creo que poden ter unos efectos non bons. E quizáis temos que falar das cosas silenciadas máis en Galicia, como a violencia. Eu, cando unha profesora miña foi unha das primeiras antropólogas que falaba sobre os estudos nas illas pacíficas da violencia contra as mulleres en etnografías, abertamente, e ela agora morreu ata pouco, pero nos anos 80 decíanos que ian as antropólogas, moitas cos antropólogos era ia con o home era antropólogo, e decía, oímos moitas cosas, sabíamos moitas cosas, pero non decíamos nada porque os antropólogos tiñan a idea de protexer os povos enteros, sobre todo nos sitios pequenos como aldeas. Que non había que criticar nin falar das cosas difíciles. Pero para facer este tipo de traballo, creo que había que facerlo en colaboración coa xente dunha maneira adecuada, con cuidado. Pero hai tamén a memoria cultural que temos do agora do mundo de Twitter, das mulleres que protestan esta violencia. E temos, son recursos para analizar tamén, para antropólogos, porque podemos ver que hai agora un movimento para dicer aquí hai unha memoria cultural en común. E por eso, sí, é peligroso dicir que mandan os homes si non mandan. As mulleres si non mandan. Creo que temos un par de respostas neste debate. Bueno, eu estudei arqueoloxía e en arqueoloxía do xénero. Mira, vamos a esperar, porque nos está siguiendo moita xente, sabedes, en streaming, entón así a túa eso, así non só chega aquí, sino que chega vale. A moitísima xente que está pois, agora mesmo. Nada, que eu estudiei arqueoloxía e en arqueoloxía de xénero as profesoras que me daban odiaban a idea do matriarcado e porque nos explicaban que eso, que era moi peligroso decir, bueno, inventarse que algunha vez as mulleres tuveron unha especie de matriarcado. Explicábanos que no século XIX, cando se empezou a plantexar que as mulleres tamén estaban na historia, que onde estaban as mulleres na historia, non? Como que empezaron a surxir, pero por parte de homes, pois estas teorías de amazonas, de mulleres salvaxes, pero non para poñelas fortes, para poñelas como salvaxes, como algo malo. E eran super críticas bueno, en prehistoria está como moi crítico a idea dos matriarcados, das amazonas, de todo isto, por eso, porque non, como dicías ti, non hai nada científico realmente e que é perigoso porque son teorías que xorden pois non de nós, pois do final de quen escribe a historia que nese momento, nese século, pois eran homes. E nada, solo era comentar. Sí, grazas. Sí, penso que temos aí unha... Non? Sobre o tema, sí, hai aquí de trasfondo todo un debate de Gilmore cando construen outra vez e revisitan o tema de matriarcado e como el construcción deste Mediterráneo. Entón, penso que ten moito lugar aquí nestas conversas transatlánticas, porque era toda a batalla del triunvirato, a terra do trigo frente á terra da patata. Entón, da pataca. Ten moito que ver con como se construe tamén disciplinarmente e se revisita, é como ciclos de revisitar lugares comuns, estereotipos tamén dentro da academia, de que se van unha e outra vez, parecen ciclos de que van chegando, se van... Bueno, disculpa, Joan. Sí, eu tamén quería facer fincapé neso, que nada, que desde a órbita da antropoloxía, pois o tema do matriarcado o puxeron sobre a mesa os primeiros evolucionistas, Bachofen e compañía, que trazaban un modelo cultural e pois eso, desde as sociedades supostamente bárbaras hasta o familia monogámica actual, ¿no? Entón, lo que iban a buscar nas outras culturas basicamente era esa exoticidade do tema, en fin, que todos o sabemos, ¿no? Aquí eu penso. E logo, o tema do Mediterráneo e do Atlántico, pois cando se facían nos anos 60, 70 os estudios sobre o Nor na Andalucía, Grazalema, Pitt Rivers, etcétera, o Galicia era como o espello inverso perfecto desa idea, ¿no? Para construir tamén unha autenticidade, non sei, dentro da construcción nacional galega tamén, ¿no? Eu penso, quizáis me vou de tema, pero para aportar algo tamén. Y media podemos, pero bueno, tampouco temos. Máis cousiñas, comentarios, cuestións, preguntas. Bueno, penso que podemos entón ir pechando. Non? E agradecendo o ti queres. Quizás eu quería, xa que está aquí tanta xente interesada na antropoloxía, pois anunciarvos que en xuño, creo que é o día 12, pero bueno, será convenientemente difundido, iremos ter outra xornada, pero dun día completo, en torno da antropoloxía, da súa utilidade, da utilidade do método etnográfico, na intervención ou no traballo con mulleres, outra vez. Vamos a contar con Lourdes Méndez, que é unha antropóloga que, bueno, marcou tamén aquí un fito co seu traballo, Cousas de Mulleres, nos anos 90, principios dos 90, ao finais dos 80. Contaremos con Nieves Herrero, que está aquí presente, con Marcial Gondar, outros dos dous puntais, non? Desde a propia antropoloxía galega no tratamento de cuestións de xénero, e pola tarde teremos unha mesa máis sobre cuestión máis aplicadas do método etnográfico. Por tanto, aproveito para convidarvos a todas e a todos, e, bueno, supoño que a través das redes iredes recibindo información. E non sei se hai máis cuestións ou... Pecha. Penso que non, xa, porque xa anunciamos tamén o congreso, non vamos a repetir. De novo dar as grazas a Sharon. Chegou dunha viaxe moi complexa, de mobilidade complexa, é un termo... E agradecemos de verdade, porque foi Toronto, Dublín e moitas pasando grazas, e tamén grazas polo cuidado que pos nas túas investigacións, pero tamén no cuidado da lingua, non nos arrebatos que eu teño como buena toledana segoiana contra o galego, ela, e é un privilexio. Moitas gracias, quero aplaudir. Gracias a todos. Gracias.